Para ter unha vida saludable necesitamos ter unha dieta saludable. Para iso necesitamos saber os tipos de nutrientes que teñen a comida que tomamos. Neste caso vamos a ver as grasas nos distintos tipos de lácteos. Neste experimento precisamos de unha báscula, unha xerililla, unha culler, recipientes, un contagotas, tamén precisamos de colorante liposoluble e despois distintos tipos de leites. Para empezar, botamos 20 mililitros de leite coa xerilla. Unha gota de colorante aos vasiños. E ca culler remexemos hasta que collea un color uniforme. Pesamos na báscula 20 gramos. Botamos unha gota, remexemos e vimos que pasará. O que teña un color máis intenso é o que ten máis grasa. Neste caso, o que ten máis grasa é o yogur natural sen azúcar, despois a leite semidesnatada, a leche desnatada, a de soja e queso de cabra. En conclusión, como habíamos pensado, a leite desnatada ten menos grasa que a leite semidesnatada. Tamén descubrimos que a leite de soja ten menos grasa que todas as demais. Este é o noso experimento, espero que vos haya gustado. O noso experimento chamase a digestión e queremos demostrar que os alimentos que trituramos mellor digérense mellor que os que comemos inteiros. As mantillas que vamos a utilizar serán de graduado ou unha pipeta, chuches de gusano, vinagre de casa e vinagre normal que simularán os máis gástricos do estómago, bicarbonato sódico ou sal de frutas que se toman cando son unha digestión pesada. É unha culler para remexer ou coller. Primeiro cortamos as gominolas en trociños e cortamos as outras pola mitade. E cheamos os vasos con 60 mililitros de vinagre e despois echamos as gominolas no vinagre. Ao cabo de 15 minutos podemos apreciar como as gominolas que xa están cortadas xuntaranse un pouquiño, pero no que teñen vinagre caseiro non tanto porque é moito máis escuro. Pero ao cabo de 30 minutos o color empezou a desvanecerse un pouco e as gominolas empezaron a resultar a quedar viscosas. E os trociños máis pequenos están máis lisondos porque están partidos pola mitad. Vamos a botar o sal de frutas para os dedos grandes, por se cantemos a digestión pesada. Pero bajamos aí. En cada un. Uns 10 minutos aproximadamente, despois de botarlle o sal de frutas, podemos observar que quedaron os do vinagre da casa máis pequenos, pero despois aquí non é que haya moita diferencia porque a ver espuma non se nota moito. En conclusión, tal como pensábamos, os trociños pequenos disolvéronse antes que os trozos grandes e as diferencias de vinagre comprado e de casa non foron
moi grandes. Hoxe imos facer un experimento sobre a contaminación. Trátase de simular unha nube de contaminación. Que hai Os materiais son os cubitos de xeo, un bol, un mechero e papel de periódico. Primeiro hai que mollar o bote que non se cale. Tenemos que poñer os cubitos de xeo encima do papel de aluminio. Cortamos un cachito de periódico, queimamos e metémoslo no bote. tapamos o bote con papel de aluminio e poñémoslle os xeos enriba. Cando o papel queimase, formase unha nube, sube, enfríase e baixa. Igual que as nubes de contaminación que hai nas cidades. Co seguinte experimento, imos comprobar como co aceite as plumas de paxaro perden as súas propiedades. Necesitamos plumas, auga, aceite, un botelo e algodón. Como vedes, estas que non teñen aceite flotan. E estas que teñen aceite non flotan. As aves coas plumas aceitosas non poden voar, polo que morren de fame e frío. Isto sucede cando os grandes barcos petroleros desprenden aceite causando graves daños na fauna